Segundo se recolle na propia denuncia, a vítima recibira na súa vivenda a visita dun comercial que, tras gañarse a súa confianza, lle vendeu un cubrecolchón valorado en 125 euros. Unha vez recibido o pedido, comprobou como no paquete viñan máis artigos dos solicitados. Despois de pedirlle axuda a unha veciña e tras revisar toda a documentación, comprobou que fora enganada, facéndolle asinar uns documentos de compra por valor duns 7.000 euros. Tras ter coñecemento da denuncia, a Garda Civil iniciou unha investigación que permitiu determinar o modus operandi da estafa. Aproveitando a vulnerabilidade da vítima, na maioría dos casos persoas de avanzada idade e con dificultades de comprensión lectora, vendíanlles artigos a prezos desorbitados, asinando financiamento a longo prazo, sen que as vítimas se decatasen do que fixeran. Os presuntos autores da estafa son 7, un veciño de Illescas, en Toledo, outro de Bergondo, outro de Culleredo e 4 de Vigo.